Principalmente pensionistas, pero tamén cidadáns máis novos sumáronse á protesta en defensa das pensións do presente e do futuro e en contra dos numerosos recortes a nivel social. Comenzar unha serie de mobilizacións en defensa do sistema público de pensións, non só contra efectivamente o recorte que acaban de sufrir, senón pensando nas pensións do futuro. Ninguén se lle escapa de que este goberno do Partido Popular quere desmantelar o sistema público de pensións e de protección social, facendo caso, evidentemente, as mensaxes da patronal, das aseguradoras privadas e deixando na miseria a maioría da poboación, a maioría das clases sociales máis desfavorecidas. Neste caso, tocoulle aos pensionistas e agardamos que de aquí para diante se tome conciencia deste problema porque, xa digo, non é unha movilización única exclusivamente de pensionistas, senón se trata do futuro dos que aspiramos a cobrar unha pensión o día de mañán e, desde logo, os que veñen detrás. Esta foi a primeira mobilización convocada en Boiro, que terá continuidade noutros puntos da comarca. Dende Ciga Barbanza comprometéronse a prestar apoio e asesoramento aos manifestantes na súa xusta reclamación por unha pensión digna. Este grupo bastante numeroso para ser a primeira vez de unha forma así un pouco espontánea, porque vamos a continuar desde Ciga, ofrecemos todas as nosas forzas, todo o noso tempo que sexa necesario para darlle a volta a esta situación.